O edil nacionalista Xosé Manuel Casal vén de presentar unha moción para o seu debate na vindeira sesión plenaria relativa á declaración de municipio posto á aplicación do Tratado Transatlántico de Comercio e Investimento. Dende o BNG aseguran que este tratado se está a negociar de xeito secreto e que a cidadanía carece de documentos oficiais sobre o contido das negociacións. Aseguran que este tratado pon en perigo os servizos e as compras públicas e reprime as localidades pequenas como é a Pobra. Pero nós queremos presentar esta moción no Concello porque nos parece que as administracións públicas teñen que ser as primeiras que amosen o seu rechazo a que os servizos públicos que están ofertando e que están dando á cidadanía pasen a mans das empresas privadas, porque todos sabemos o que eso significa. Polo tanto, nós presentamos esta moción para que o noso Concello se declare insumiso e libre do TTIP e que defenda, polo tanto, os servicios públicos básicos e a solidaridade e redistribución social e que isto non sexa, os servicios estes básicos sexan entendidos única e exclusivamente como unha cuestión de rendabilidade económica para as grandes empresas. O Grupo Municipal do Bloque tamén solicita outros acordos como instar ao Ministerio de Administracións Públicas ao seu apoio a todas as iniciativas a manter o carácter público dos servizos ou a suspensión das negociacións do tratado.